Ahora sí que sí, xa estamos listos, tamén emitindo, como sempre, nas nosas redes sociais, no noso Facebook Live e tamén na nosa canle de YouTube. Hoxe recibimos novamente neste estudio, xa facía tempo que non nos visitaba Julián Bustelo, alcalde de Rianxo. Moi bo día, alcalde. Que tal? Bos días. Estivo a piques de non estar aquí porque estaba moi pendente dunha noticia que dende o luns tarde martes tiña preocupado pois evidentemente familiares de esa persoa desaparecida e tamén pois polo que estivemos observando tamén a vostede. Afortunadamente hai boas novas, non? Sí, efectivamente, ¿no? Bueno, sí, eu encantado de estar aquí unha vez máis, por suposto, pero si algo podía impedilo, pois era un acontecemento como o que vivimos nas últimas horas, esa desaparición do noso veciño Fernando, que, bueno, do que non se sabía nada dende o luns a mediodía, media tarde aproximadamente, eran as últimas noticias que tiñamos, pero afortunadamente onte a última hora do día de onte, pasadas as 11 da noite, localizouse a este veciño noso, localizouse, bueno, en bo estado de saúde, un pouco desorientado e demais, pero en todo caso en bo estado de saúde, e foi trasladado ao hospital para unha revisión en detalle. Por tanto, bueno, todo acabou ben e ademais aproveito tamén este foro que me dades para agradecerlle a todas as persoas que se involucraron no dispositivo que botamos a andar xa dende que tivemos noticia da falta de Fernando, non? Particularmente a Policía Local de Rianxo e a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Rianxo, pero tamén a Garda Civil, que mobilizou todos os medios dos que dispoñía, incluída a unidade canina e tamén medios aéreos, tanto helicóptero como dron, e tamén agrupacións de voluntarios de protección civil de outros concellos próximos, de Ribeira, de Pobra do Caramiñal, de Boiro, de Catoira, de Padrón, de Rois. Creo que non me deixo a ninguén, que me disculpen se o fago, pero bueno, un agradecemento a todos eles. Un despliegue importante. Onte había aproximadamente máis de medio cento de persoas destes forzas e corpos de seguridade do Estado e outras entidades, tamén algúns veciños que se achegaron por ali para peinar toda a zona próxima á vivenda. Finalmente, pois, como dixo a última hora do día, localizouse a Fernando en bo estado e iso é co que hai que quedarse. A boa nova, pois a verdade que sí, parabéns por ese traballo, por esa coordinación e por ese final feliz. Un aperta aos seus familiares, ese momentos de angustia. Tamén hai pouco que o vimos como protagonista da Pascua de Padrón. Santiago foi protagonista, o día seguinte foi o Concello de Rianxo, Concello Irmán, Concello querido, máis alá da amizade que poda asistir entre os dous alcaldes de Padrón e de Rianxo. O acto protocolario así o manda dende hai un tempo, e se continúa con esa tradición porque son moitos os lazos e ese estreitamento. E tamén se aproveitou tanto no día de Santiago, Goretti San Martín, como vostede, como Anxo Arca, de apaciguar un pouco os ánimos a todos os niveis, non? Foi unha das mensaxes que quedou claro nesta festa da Pascua, aproveitando estes dous actos protocolarios e importantes. Sí, bueno, como comentábamos este día, o pasado martes, nese día de Rianxo, na festa de Pascua de Padrón, para nós é un dos días máis esperados do ano, por distintos motivos. Por un lado, efectivamente, por ese bo feeling que existe tamén con membros da corporación padronesa, cos que sempre un desexa pasar uns momentos tan de festa como estes, e tamén porque, polo que significa, non? Por ese lazo histórico que existe entre os dous municipios, e que ano tras ano reafirmamos con este acto protocolario. Normalmente, como comentábamos o outro día, concentramos as nosas intervencións falando dese pasado en común, falando incluso en algún dos casos dos vínculos sociais que existen, tamén dos programas políticas que se poden poñer encima da mesa, tamén que poden afectar aos dos municipios, pero e añado, lamentablemente, non? Nos últimos anos do que vimos falando tamén é de outro tipo de cousas, e tamén aproveitamos para demostrar que grupos de persoas distintos, con procedencias ideolóxicas distintos, non só como comentaba, podemos levar a cabo programas e políticas de interese común, senón que incluso nos podemos levar ben, como unha cousa que parece, a xulgar por o que un lê na prensa a diario ou ve en certos parlamentos, parece que é algo fora do común, non? Entón, reivindicar ese diálogo posible, reivindicar esa fraternidade fronte á crispación que vemos a diario, fronte ao insulto directamente que tamén vemos a diario, como decía, parlamentos, redes sociais e medios de comunicación,
bueno, pues é algo que nos parece moi necesario, é algo que ademais vamos a seguir facendo. Para a nosa sorpresa, cando comentábamos tamén que lle pasou á alcaldesa de Santiago o luns, non? Cando un sae públicamente a pedir que non se insulte, a pedir que non se nos insulte por o exercexo da política, etcétera, etcétera, xera o efecto contrario. Ainda parece que a bola se fai máis grande, pero bueno, eso en todo caso non vai ser impedimento para seguir reivindicando, reafirmando outro tipo de entender e de facer a política que boa falta nos fai nestes tempos. Vostede nestes días de goberno recibiu algunha non crítica, porque críticas todos os días, evidentemente, o gallá foran todas constructivas, pero algún insusto, algunha mensaxe que posiblemente denunciable ou non, ou pasa vostede do... Probablemente sí, en todo caso tampouco desde o meu punto de vista ese tipo de ataques persoais non, para min, non merecen maior darlle maior repercusión, aínda que respeto, por suposto, a compañeiros e compañeiras que ante ataques de todo tipo pues, están recorrendo á xustiza. Creo que pasou por aquí recentemente o alcalde de Ames a falar destas cuestións, tamén comentábamos pois, o caso de compañeros de Padrón, o PSOE de Oroso, en fin. Sí, a lista é moi longa. En todo caso, eu en determinado momento teño comentado isto, que máis alá desas críticas legítimas que calquera pode ter, ese tipo de insultos, ese tipo de insinuacións que moitas veces se fai, acusacións infundadas, etcétera, etcétera, ainda que a min non me afecten en absoluto, a xente tamén ten que entender que detrás nosa hai familias, hai parellas, hai irmáns, hai amigos que, teñen que ler tamén ese tipo de comentarios e que, a mellor neles sí que causa preocupación ou sí que causa, algún tipo de malestar. Entón, polo menos a eses efectos habería que ser un pouco máis prudente a hora de facer certas afirmacións que se fan, sobre todo en redes sociais, porque é raro atoparte pola rúa a alguén que se dirixa a ti insultando ou nese tipo de términos. Sempre hai, non? Pero é raro. Pero ese anonimato ou esa distancia que parece que as redes sociais aportan, pois fai que... O anonimato máis que... Que moitos se animen a facer este tipo de... A última vez que lle pararon pola rúa, que dixeron? Ou pola rúa, en algún sitio? Son mensaxes positivos ou... Bueno, a última vez, efectivamente, foi mensaxe positivo. A última vez, sí. Fai además uns minutos aquí cunha veciña que coincidín para ir a tomar un café, díxome que era unha veciña de Rianxo que aproveitaba para darnos os parabéns polo traballo, etcétera, etcétera. Pero ademais foi agora, tomando café aquí. Isto foi agora aquí. Pero tamén evidentemente, non, nada máis en Rianxo somos un pobo pequeno, gústame andar pola rúa, polas distintas aldeas, estar a participar na vida social do noso municipio, e evidentemente moita xente se achega para tamén dar os parabéns, pero tamén cando hai que dar para dar unha orellada e apuntar cales son as líneas de traballo. E eso, por suposto, é benvido e lexítimo. Outra cousa é o que falábamos de improperios, insultos ou outro tipo de cuestións. Non? Nesta historia recente de Rianxo que vostede coñece, ademais, é a primeira vez que un goberno municipalista ten o bastón de mando? Ou sempre eran esas forzas que se soen chamar habituais ou nacionais ou incluso galegas, ou como? Sí, nós somos unha rara avis no conxunto da comunidade tamén, tamén por eso digo e tamén en Rianxo case prácticamente todos os anos dende as primeiras eleccións municipais en 1979 o bastón de mando tuvo o Partido Socialista, excepto os 12 últimos anos que foi o BNG quen tivo a alcaldía, non? Agora estrenámonos nós estes 3 anos que van de goberno. Por tanto, efectivamente, marcando aí un hiato na política municipal, incluso, como comentábamos, tamén a outros niveis, dado que, efectivamente, son os partidos que chamamos, os tradicionais, os habituais, os que normalmente ocupan este tipo de posicións. Isto ten un doble, triple, cuádruple esforzo ou non? Suma, resta, é equidistante, da igual a... non sei. Enténdaseme a pregunta, a nivel outras institucións, non sei, infraestructura de apoio para outra, non sei.
Probablemente haxa un pouco de todo, sendo francos, non? Por un lado, sempre haberá a quen lle coste un pouco máis situarnos, e eso, pois, de entrada, dado, como falábamos antes, dado este ambiente que existe de crispación e de ti por estar en tal sitio, contigo xa non quero nada, bueno, pois ao mellor tamén nos evita certas etiquetas, non? Pero por outro lado, tamén é certo que nos impide ter unha serie de canles ou unha serie de resortes que seguramente outros grupos teñen, e ademais, bueno, pois contar tamén cunha masa electoral, unha masa de apoios que determinadas partidos, dadas as súas siglas e a súa historia, o seu traballo dende fai moitos anos, pois que tamén teñen, non? Nos botamos a andar este proxecto fai pouco tempo, tuvemos que, por tanto, picar moita pedra en moi pouco tempo, pero, bueno, de momento con este resultado, bueno, esperemos que o traballo tamén no Consello dende o Goberno pois tamén nos permita polo menos manter certo apoio, non? Estivemos recentemente nesa rolda de prensa no propio consistorio en Rianxo, cos 1000 días de goberno. Estaba vostede, estaba parte do equipo, bueno, todo o equipo, pero parte intervindo. Fíxose un balance do que dou tempo. Foron moitas as cousas que se falaron, moitísimas, en todos os ámbitos que ten que ver co día a día do desenvolvemento dun concello como pode ser Rianxo. Dou tempo a facer cousas? De que se sinte máis orgulloso? Que balance fai eses 1000 días, primeiros xa pasados, de goberno? Bueno, supoño que nos pasa a todos, non? Seguramente dediquemos máis tempo a pensar no que nos falta por facer ou en que deberíamos que desexaríamos ter feito que en subliñar aquilo que xa se fixo, non? Pero tamén é importante de cando en vez poñer perspectiva e reflexionar sobre o traballo feito. Neste caso, eu síntome profundamente orgulloso do traballo que fixemos, tendo en conta, ademais, en relación á pregunta anterior, non? Tendo en conta tamén, efectivamente, que somos un goberno en minoría e que bueno, non temos a mellor outro tipo de resortes que outros grupos teñen, non? En todo caso, e tampouco non eso sirva de excusa, que esa foi unha decisión que tomamos nós en determinado momento. Pero, bueno, o traballo que se fixo foi moi importante, dende o meu punto de vista, a todos os niveis. Outro día, nesa rolda de prensa, tratamos de repasar moitos deles, é difícil señalar en cal en concreto nos sentimos ou nos, bueno, poñemos o acento, non? En todo caso, hai tres ámbitos nos que máis se ven traballando. Un deles, como comentamos moitas veces, o que ten que ver con obras en términos xerais, pero con mellora dos servicios municipais nos distintas aldeas, nas distintas parroquias. Bueno, aí o esforzo é importante, así o din os números, non? Levamos aproximadamente 1,5 millón de euros licitados e executados por ano. Estamos no ámbito dos 3 millóns e iso é un dato moi significativo no noso Consello. Vamos seguir, ademais, con ese ritmo hasta o remate da legislatura. E, por outro lado, tamén no ámbito educativo, no ámbito que ten que ver con a atención a persoas maiores, é dicir, a atención aos máis pequenos e ás persoas máis maiores, pois tamén se van facendo un esforzo destacado, non? Conseguimos ter no noso municipio unha unidade de atención temperá, conseguimos poñer en marcha axudas para apoiar a actividade das AMPAs dos centros educativos, conseguimos poñer en marcha e consolidar xa un primeiro programa de conciliación para as familias traballadoras de Rianxo, conseguimos ter un centro terapéutico para persoas con Alzheimer en Rianxo. Estamos neste momento, fíxose xa, ten distintos trámites avanzados o proxecto para a construción do centro de día de Rianxo, que esperemos que teñamos xa moi encamiñado ao remate da legislatura, incluso as obras xa iniciadas e tamén as obras iniciadas do que será a futura residencia para persoas maiores de Rianxo, non? Por tanto, ámbitos que teñen unha repercusión directa na vida diaria dos nosos veciños e que, en definitiva, a futuro ya van facer moito máis doada. Por tanto, bueno, se algo hai que resaltar, pois seguramente sean cuestións como estas. Un cambio da fachada marítima tamén, non? Esa apertura, esa integración de mar e terra en Rianxo, non? Bueno, eso se cadra o reto maior que temos a futuro, non? É certo que moitas destas cosas as que estou falando están xa iniciadas e veránse os resultados nos próximos meses.
unha das cousas nas que nos próximos meses tamén queremos seguir traballando e que espero que a maior brevedade poida ser unha realidade é a transformación da nosa fachada litoral, un asunto do que sempre se falou, no que vimos tamén traballando dende fai moito tempo, con deseño dun plan estratégico a longo plazo que esperamos poder presentar en breves e que nos permitirá que esa distancia que a día de hoxe pode existir entre o mar e a vila se esfume, que ese ámbito sea un ámbito de disfrute non só para a xente que nos visite, senón para a xente tamén de Rianxo, sin que eso tampouco supoña renunciar a nada, non? Quer dizer, evidentemente, habrá modificacións que haxe que facer se queremos disfrutar desta nosa fachada tan fermosa que temos, pero en todo caso buscaránse as alternativas, buscaránse dotarnos das infraestructuras necesarias para que en unha cousa que é disfrutar dunha das nosas mellores facetas, que é esa proximidade ao mar, esa manter o que é a parte da nosa fachada histórica, pois que tampouco non supoña un perxuízo para a vida dos veciños e veciñas, non? Entón, un traballo moi importante que esperemos ir presentando próximamente, avanzando, e quizás daqui a uns anos teñamos ese reto conseguido. 1000 e pico días de goberno e cando un político se presenta unhas eleccións coa vontade de gobernar, vostede ten a sorte de ter o bastón de mando nos que estivemos presentes nesa rolda de prensa, que por certo está íntegra no nosa canle de YouTube, resumimos eses 3 anos cunha frase que dixo o que fixemos foi facer aquilo que dixemos que íamos facer, que esta é unha frase que aparentemente debería ser así, pero que en moitos casos, cando se critica a un goberno, a un alcalde ou alcaldesa, e que dixo que ia facer e non fixo, vostede está facendo o que dixo que ia facer. Bueno, Isto o resumiu vostede, o sea, sintes orgulloso diso tamén. Eu creo que así, non? Creo que non, nese sentido, non engañamos a ninguén. En todo caso, seguro que aínda nos quedan moitas cousas que seguir facendo das que dixemos que nos gustaría traballar ou que nos gustaría avanzar, pero en todo caso hai unha serie de cuestións, estas que acabo de poñer encima da mesa, que dixemos que íbamos nas que dixemos que nos íbamos a entrar, e particularmente a que comentaba en primeiro lugar, non, ese traballo para mellorar os accesos a moitos núcleos, para mellorar a dotación de servizos básicos, falo de abastecemento, falo de saneamento, que, no que se está avanzando moito e no que seguiremos avanzando tamén nos próximos meses. Por tanto, nese sentido, estou orgulloso e esperamos, como dixo, seguir nesa liña. 12.144.746,94 euros. Eses son os cartos que ten o Concello de Rianxo para investimento, para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, e o maior orzamento da historia. Así se vendeu. Bueno, así é, esa é a realidade, non? Conseguimos, foi aprobado xa inicialmente este orzamento, é o segundo orzamento que aprobamos na legislatura, algo que tampouco non é habitual, non? Si un ve o panorama, incluso o panorama estatal. Sin salir, sí, tamén. E ademais é a primeira vez que se aproba, a primeira vez en moito tempo, que se aproba un orzamento no primeiro trimestre do ano, non? E ademais ten ese dato, efectivamente, que é o orzamento máis alto da nosa historia, incrementando en aproximadamente 3 millóns de euros o orzamento do ano 2024, o último que tiñamos aprobado. Por tanto, datos que non de por sí non significan moito, en todo caso o que veñen a significar é que o que se está facendo é unha xestión responsable, unha xestión óptima dos recursos públicos, e que se está traballando para dar cumprimento a estas que en definitiva son obrigas nosas, non? Despois, o importante do dato en sí é en como se distribúe, non? Distribúyese fundamentalmente priorizando estas líneas de traballo das que estábamos falando, e tamén abordando cuestións que hasta ahora non se estaban abordando correctamente no noso Consello. Unha das cuestións fundamentais, unha das novidades fundamentais deste orzamento é que permitirános
avanzar no que é a relación de postos de traballo do noso Consello, un documento fundamental que na planificación, na xestión e tamén na mellora das condicións de traballo de moitos traballadores e traballadoras que no noso Consello non temos e que esperemos ter nos próximos meses. Tamén se presentou, aproveitando a cobertura, aproveitando o chamamento de distintos medios, os 1000 días, a marca Rianxo 2030, Rianxo 2030, que toda unha declaración de intencións, de continuidade, de que un proxecto en 1000 días non se construe. Que é isto de Rianxo 2030? Que agocha ou que? Bueno, non agocha moito, nin tampouco, desde o meu punto de vista, ten lecturas persoais ou personalistas, non? Comentábamos, coido que ese día ou algúns días despois, cando tamén se nos preguntaba, non? Para nós é unha especie de reafirmación ou unha especie de renovación de votos, non? Por chamalo de alguna maneira, porque o que, efectivamente, cumpridos os 1000 días, chegado a unha cima, se estuvermos escalando, pois o que queremos non é comezar a baixar, o que queremos é otear o horizonte, ver outra cima un pouco máis alta e seguir escalando, non? Ese é o que aspiramos a facer. Por tanto, presentábamos este horizonte 2030, pois pensando tamén, efectivamente, que imos seguir traballando no ano que resta de legislatura, pero non pensando nese horizonte, non, que ten que ver cas eleccións municipais, senón que imos seguir traballando como hasta ahora, pensando en proxectos a medio, curto e longo prazo que benefician ao conxunto dos rianxeiros e das rianxeiras. E buscábamos ese ano, máis alá de, por tamén ser un ano, unha marca ou un remate de década, pois que por fuxir tamén dese tipo de lecturas, é dicir, non as eleccións municipais serán no ano 2027, as autonómicas no 2028 e as xerais tamén no 2027. Por tanto, nese ano 2030, quizás nos atopemos ou non con administracións diferentes ou gobernadas por partidos diferentes aos que están agora nestes tres ámbitos. Sea como sea, algúns dos proxectos os que agora estábamos falando, fachada marítima, centro de día, residencia, etcétera, van seguir sendo unha prioridade, estea quen estea no goberno en calquera destas administracións. Por tanto, o que se está traballando, o que se está facendo, mira para o futuro, vai mirar ao futuro, goberne quen goberne. Por tanto, fuxindo desas lecturas, o que buscábamos era marcar un horizonte, reafirmar o noso compromiso con ese horizonte, poñer en riba da mesa unha serie de prioridades e de proxectos nos que nos deixaremos a pel nos próximos meses. Renovación de votos. Non era a intención esta de 2030, sí que marcar algo que se escape da ideoloxía e que busque un proxecto común, que está moi ben. 2027 hai eleccións. Vostede vai ser candidato de Rianxo en Común ás eleccións? O gustaríalle? No, vamos a ver... Porque a resposta sempre que facemos esta pregunta responden do mesmo xeito. Sí, supoño que todos buscamos... O que diga o partido e o que queira, pero realmente gustaríalle seguir sendo o candidato e volverse a pasar por ese filtro que é a propia cidadanía o que quita e pon? Sí, vamos a ver. E además creo que, efectivamente, como comentabas ao principio, xa fai un tempo que non veño por aquí, pero a última vez que veño creo que tamén falamos desto. E supoño que para un periodista é un pouco frustrante cando fai esta pregunta porque damos voltas e voltas e voltas para non abordala directamente, non? Co importante que os veciños e veciñas saiban quen vai ser o candidato, porque hai forzas que están traballando, pero non se sabe o candidato. Sí. E nas eleccións locais din que o candidato ou candidata pesa moito. Quizáis non noutras, pero nas locais sí, por eso que definir o candidato é dicir, pois sí, gustaríame, despois por eso a pregunta, sobre todo nas locais. Sí, no, entendo perfectamente, non? No noso caso creo que o desea daquela e podo dicilo agora, aínda que o que vou hai filtros, hai protocolos. O que vou a dicir non é o inicio desa fuxida, é un a priori. É dicir, comento moitas veces, no? Cando son estas eleccións municipais, vemos a lista de candidatos, despois a lista de alcaldes, non? Sempre hai noticias desto que falan, que poñen en valor que a xente nova estemos en determinados
postos e demais, e iso é unha boa noticia, efectivamente, e a día de hoxe pois, hai, eu creo que un número notable de alcaldes novos, de alcaldesas novas en todo o país. Falábamos pois, agora de algúns deles, no caso de Padrón, por exemplo, temos aquí cerca Valdodubra, temos Ribeira, temos, bueno, de distintos sitios de alcaldes e alcaldesas novas. Eso, que é unha boa noticia, porque dá voz tamén a xente nova na política e axuda tamén a refrescar certos horizontes. Tamén ten outros perxuixos máis de índole persoal, é dicir, pois, cando un toma a determinación de iniciarse en todo isto, pois tamén renuncia a moitas outras cousas, fundamentalmente que teñen que ver co ámbito familiar, non? Entón, bueno, hai que ir sempre poñendo na balanza prioridades, momentos, etcétera, ou tratando en todo caso de compaxinar todo isto un pouco, non? E iso pois, é unha cuestión a que realmente nos últimos meses veño dedicando certo tempo, non? Porque efectivamente o tempo avanza moi rápido e de maneira imparable, non? A día de hoxe sinceramente eu atópome ca mesma ilusión que no primeiro momento. Si, bueno, pues fai apenas unhas semanas poñíamos en valor o conseguido, falábamos de retos a futuro, eso quere dicir que esa ilusión está acompañada dunha axenda de traballo, dunha axenda de proxectos que entendemos que aínda están por conseguir e que aspiramos a que se consigan. A día de hoxe, a min, sinceramente, apetéseme volver a ser o alcalde de Rianxo. É para min un honor e un orgullo, e si, bueno, teño a ocasión de volver a ser o alcalde de todos os rianxeiros, volverá a ser un honor, volveré a afrontar o reto coa mesma ilusión que o fixe no 2023, pero con un grado de experiencia maior que tamén é importante, non? Con estas mesmas caras no 2027, con estes mesmos resultados, seguiría optando pola minoría? Bueno, esa é unha pregunta máis hipotética, non, que a anterior, é dicir, o camiño que optamos no ano 2023 de constituir un goberno en minoría ben determinado por unhas condicións de partida desto que antes falábamos, non? De un difícil entendemento, de un difícil diálogo, porque tamén viñamos dunha campaña electoral moi intensa, que fixo ou que dificultou iniciar unha legislatura con bo pé, non? Cabe recordar que, bueno, falábamos deses 1000 días de traballo, pero boa parte deles, ou cando menos os primeiros, o meu equipo estuvo sin ter unha dedicación e ter un salario varios meses, e eu mesmo tamén, pois, os primeiros meses da legislatura foron, por tanto, semanas, meses bastante difíciles, os que nos tocou afrontar, e que tiñan que ver, pois, efectivamente, con ese punto de partida seguramente non desexado por ninguén, non? Afortunadamente, pois, todo isto foise calmando un pouco, fomos atopando vías de entendemento e hoxe estamos noutra situación tamén grazas a determinados grupos que entenden isto, que entenden que hai acordos que benefician ao conxunto da veciñanza e que hai que priorizar todo outro tipo de ideas personalistas ou electoralistas, non? No futuro, se se dan resultados semellantes, haberá que analizalos, haberá que tamén ver si cal é a vontade de cada quen a hora de poder chegar a acordos ou non para constituir gobernos con maiorías máis amplas ou, en todo caso, para estruturar líneas de traballo comuns que permitan... Hai unha posición máis constructiva e outra máis de bloqueo, non? Bueno, os datos están aí, é dicir, se un repasa cales foron os resultados das votacións nos distintos plenos que tivemos hasta ahora, verá que esa etiqueta que se nos algúns nos pretenden colocar de que non queremos dialogar, de que fuximos do entendemento ou que incluso bloqueamos, non, a participación da oposición, pois verá que non é certo, non? Ademais, eu creo que falando de cousas raras do noso goberno, cabe recordar que na Xunta de Goberno Local de Rianxo está a oposición
presente, e ademais estuvo en maior número, porque ahora mesmo está o Partido Popular, no seu día estaba o Partido Popular e o Partido Socialista, e tamén se lle ofreceu o BNG no seu día que estivera, non? Bueno, o BNG legitimamente non aceptou esa proposta, o Partido Socialista sí que participou na Xunta de Goberno local hasta en determinado momento que dimiteu dese órgano, bueno, e quedou como está a día de hoxe. Por tanto, bueno, acusarnos de falta de transparencia, de falta de participación, tendo isto en conta, xa chama a atención, pero ademais que, insisto, revisando os resultados das votacións nos distintos plenos, e ademais en cuestións tan relevantes como poden ser estes últimos orzamentos, como poden ser os plans de obras e servicios da Diputación, como poden ser distintas modificacións importantes de créditos, etcétera, ou proxectos como isto que comentaba do Centro de Día ou outros, pois verá que están saindo adiante cunha ampla maioría ou incluso sin votos en contra, non? Entón, bueno, algo faremos ben nese sentido e non seremos tan malos como se nos pretende pintar. Voulle coller unha das asuntos que tratou nesta entrevista de alcaldes novos. Cantos anos ten vostede, señor Bustelo? 31 neste momento. Alcaldes moi novos que están gobernando en diferentes puntos. Nomeaba algúns deles, Oroso, que tamén o temos aquí al lado, Alex Doval. Propóñolle facer unha mesa de alcaldes, alcaldesas que teñen, pois eso, que sodes novos en esencia, de diferente ideoloxía, para ver se realmente hai unha xeración nova que aposta por non confrontación, que o vemos moitas veces, O Barbaza é un exemplo de promoción turística conxunta e despois cada concello ten, por exemplo, ou de mancomunar diferentes servizos e demais. Unha mesa de alcaldes e alcaldesas novos, porque esa é a expresión, e dialogar un pouco da visión que tedes da política. Sí, gustaría sí? Eu creo que sería unha fantástica idea, non? Ademais, incluso, bueno, sería, bueno, por suposto, non? Sería moi positivo ter esa mesa, ter ese encontro. Incluso eu creo, teño pensado en algunha ocasión, non? Sería incluso bo ter algún foro permanente, non? No que determinados, bueno, pues eso, alcaldes novos ou de curta idade para o que estamos acostumados, pois propón agora xa un foro. No, bueno. Ben, gústame. Quero decir, é unha porque efectivamente que sexa habitual, que non sexa algo anecdótico. Efectivamente, non, porque evidentemente pois hai cuestións das que se abordan no día a día que non, bueno, a cuestión da idade pois non ten nada que ver, pero bueno, hai moitas outras nas que sí, nas que supoño que temos por unha cuestión xeracional prioridades distintas a que podían ter ou teñen outros rexedores, outras rexedoras, e tamén bueno, outra serie de problemáticas a hora de exercer o noso traballo. Penso particularmente no caso de alcaldesas novas, é dicir, pues, bueno, se sempre é difícil, supoño que para unha muller acceder a certos postos de responsabilidade no ámbito da política, cando o fai, pues, bueno, víamos o caso, comentábamos o caso das compañeras de Padrón, o caso daqui da alcaldesa de Goretti, cando se lle suma o componente de ser novo, ou nova neste caso, pues, supoño que ese tipo de cuestións incluso se agravan, non? Entón, bueno, falar de todas estas cousas e de moitas outras, eu creo que pode ser moi positivo, por tanto, pues mira, deixámonos deberes. Bueno, aquí, pues vale, gústame esta situación porque penso que é enriquecedora. Julián Bustelo, graciñas por vir, ata a próxima, que vaya moi ben, e un saúdo moi especial a todas as persoas de Rianxo. Por certo, ven o verán, venllen as festas, pues madre mía, vamos, que temos que visitar Rianxo sí ou sí. Sí, nos estivemos neste tempo íbamos a outras festas, íbamos a Pascua, íbamos a outros sitios, pero ahora, o día de Padrón en Rianxo, dentro de pouco. Ahora xa empezamos este carrusel, non? Cando pasamos o 1º de maio, empezamos un carrusel de distintos eventos, de distintas festas parroquiais ou de outro ámbito. Empezamos tamén un carrusel de eventos deportivos de aquí prácticamente ata setembro, ata ese fin de ano rianxeiro que é a nosa Guadalupe. Sí. E facémolo, bueno, encantados ademais, porque a partir de agora isto de ter fins de semana libre, pois resulta un pouco máis complicado, pero
bueno, a estes que somos así que nos vai o ritmo alto, pois tamén o agradecemos sin problema ningún. Pois, Odito, graciñas por vir ata aos nosos estudios aquí en Santiago, o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo. Grazas. Moitas grazas a vos. Dende fai séculos, os mariñeiros ensináronnos a conservar